Son Claudio Rodríguez Fer, director da Cátedra José Ángel Valente de Poesía e Estética da Universidade de Santiago de Compostela e comisario desta exposición titulada Valente e a Unidade das Artes. Nesta exposición reunimos por primeira vez todas as colaboracións interartísticas do poeta José Ángel Valente con pintores, grabadores, escultores dos máis diversos lugares do mundo. Comezando precisamente nesta capela gótica do Pazo de Fonseca pola colaboración tan intensa e tan extensa que mantivo co pintor catalán Antoni Tàpies. Unha das grandes obras que realizou con Tàpies foi a chamada El péndulo inmóvil, que está precisamente agora detrás de mí, composta por tres grabados de Tàpies en tres poemas manuscritos de Valente, todos eles concibidos na casa da súa amiga María Zambrano, a gran filósofa coa que tanto colaborou na Alta Saboia francesa. Unha das máis significativas relacións interartísticas de Valente é a que mantivo co pintor de orixe xudía Baruch Salinas, a quen pertence esta obra titulada Chamas Brancas. Efectivamente, con Salinas traballou en 3 lecciones de tinieblas, esa magnífica edición de poesía cabalística que tanto uniu aos dous artistas. Valente e Tàpies colaboraron de moi diversas maneiras. Unha delas foi a puramente interartística, do que mostra a litografía que está á miña esquerda, outra litografía, neste caso de carácter cívico-social, pois porque se trata dunha homenaxe conmemorativa á Revolución de Asturias de 1934, na que, efectivamente, Tàpies pon a obra gráfica e José Ángel Valente unhas palabras en honra, en lembranza, en memoria histórica da Unión de Hermanos Proletarios, a UHP, que protagonizou aquela revolución. A poesía en galego de Valente foi ilustrada por diferentes artistas en sucesivas edicións. En primeiro lugar, por Antonio Saura, pero logo foi ilustrada tamén por Eduardo Chillida, un magnífico libro de artista, e finalmente, xa de maneira póstuma, por un galego, Leopoldo Novoa, ao que pertencen os magníficos grabados que están detrás de min, un dos cales, ademais, ten embutido no seu propio corpo a cinza de algúns dos cadros que se lle queimaran a Leopoldo Novoa no seu taller de París cando este se incendiou. A exposición sobre Valente e a Unidade das Artes non solamente reúne obras dos principais colaboradores artísticos de Valente, senón tamén algúns manuscritos del, como é o caso do poema Subnote, precisamente dedicado aos emigrantes galegos en Xenebra, que el tanto tratou, que el tanto quixo, con quen tanto colaborou e con quen fundou a Sociedade Emigrante A Nosa Galiza. Entre as colaboracións máis importantes de Valente con artistas figuran algunhas que son de carácter social e outras de carácter existencial. Como exemplo, neste caso das de carácter existencial, podemos mencionar o gran libro que fixo sobre a identidade humana con Antonio Saura, justamente detrás de min. E, dentro do punto de vista máis político, máis histórico, de carácter máis social, a realizada con Polo Rebeirol, con quen denuncia a tortura nas dictaduras, particularmente nas de América Latina, e máis concretamente na de Brasil. José Ángel Valente sentiu particular afinidade por escultores vascos como Jorge Oteiza
ou Eduardo Chillida. Precisamente con este último realizou unha das súas obras maiores en canto a libros de artista, que son As Cántigas de Alén, ilustrada efectivamente por 4 extraordinarios grabados de Eduardo Chillida. Nas vitrinas centrais da exposición exhíbense todas as publicacións da Cátedra Valente, compostas por libros que levan na sobrecuberta, ou nalgún caso tamén no interior, obras de arte de artistas de alguna maneira afíns a José Ángel Valente. Hai tamén un exemplo de poesía visual, concretamente no meu libro titulado Valente Infinito, no que efectivamente se dialoga coa obra de Valente e tamén, por así decirlo, con aquelas outras motivacións persoais, éticas e estéticas que me levaron a min a interesarme por